A Marea Verde tomou as rúas de Ribeira na andaina solidaria da Asociación Española contra o Cancro en homenaxe á Asociación de Veciños de Carreira. A veciñanza acudiu á cita na que se recadaron fondos para a investigación. A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira desenvolveu este sábado unha nova edición da súa andaina solidaria en Ribeira. A veciñanza respondeu un ano máis ao chamamento para sumarse á causa e achegar o seu grande area na investigación do cancro. A cita arrancou xa pola mañá coa exhibición de Kempo do alumnado de Cardalda, onde participaron preto de 60 rapaces e rapazas. Xa pola tarde houbo zumba a cargo de Mimarte para ir quentando motores e a andaina iniciouse ás 6 da tarde, poñendo rumbo dende a Praza do Concello ata a Praia de Coroso. Estamos moi contentas porque, a pesar de que entendemos que hai unha sobrecarga de andainas, están respondendo moi ben, moito mellor do que pensábamos, e o que pensábamos que xa se iba a desaparecer esta andaina, pois hoxe pasamos un día tan agradable que as compañeiras hasta teñen ganas de volver a repetir. Estamos moi contentas da participación que levamos todo o día aquí. O tempo acompañou, polo que ata o último momento chegouse xente de todas as idades para inscribirse. Ten unha andaina totalmente accesible, poden vir nenos, cans, persoas en sillas de rodas, non ten ningunha dificultade. Esperamos contar con todo tipo de veciños e veciñas que se animen a participar un ano máis nesta quinta andaina solidaria. Esta foi a derradeira andaina solidaria da entidade impulsada por María José Carreira como presidenta, que deixará o seu cargo. Susi Paz tomará o relevo e apuntou que a intención é seguir a estela que nos deixou a maravillosa Mai Carreira, tentaremoslo facer o mellor posible e, bueno, habemos de facer o que se poida, pero sí, en principio vou a seguir co mesmo equipo de xente maravillosa e contando sempre que a participación da veciñanza de Ribeira que é estupenda, que sempre que salimos á rúa a resposta é fabulosa. Ao longo de todo o día tamén estiveron á venda produtos solidarios para recadar a maior cantidade de fondos para a investigación. Xente moi participativa, é unha andaina sinxela, un percorrido de 5 km en circular e de volta que permite que xente en cadeira de rodas e incluso con algunha patoloxía que nos preguntan se lle pode axudar. Como é unha andaina que pode facer todo o mundo, eu penso que a quen non lle toca esta lacra do cancro na casa. Entón, pois todo o mundo ven. A cita completouse coa homenaxe á Asociación de Veciños de Carreira pola súa incansable colaboración con todas as entidades de Ribeira na organización de andainas e probas. A xornada rematou co sorteo dunha vintena de agasallos.